O Partido Popular de Galicia pretende ser referente do rigor, da racionalidade na xestión económica dende que chegamos a Xunta no ano 2009. Pídovos que sexades voceiros desa outra forma de facer política no Congreso e no Senado. Sei que non ides a Madrid a asumir un reto fácil, pero sí un reto certamente apaixoante. Nunca España necesitou tanto da política e nunca a política necesitou tanto de referentes como os que Galicia modestamente lle quere ofrecer. Noraboa, parabéns e bo traballo. Moitísimas gracias.